O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e a concelleira de Educación Cruz Ribadulla, así como outros membros da Corporación Municipal, recibían esta mañá no Concello os 3 nenos saharauís que pasan o verán con familias de acollida do municipio, grazas ao programa Vacacións en Paz. No acto, o rexedor interesouse pola súa estancia en Ribeira e aproveitou para eloxiar a xenerosidade das familias de acollida. Animar a poboación a que siga sendo solidaria, como xa estamos demostrando a día de hoxe, onde hai familias que acollen durante anos a estes rapaces e rapazas, é simplemente, pois iso, facer un chamamento a que calquera persoa que desexe e que teña un anaquiño de tempo, pois poida acoller a un neno ou unha nena saharaui, porque estou seguro de que vai ser unha experiencia maravillosa e que vai repetir. Moitas destas familias repiten experiencia, animando a máis xente a facelo, xa que resulta, segundo eles, totalmente enriquecedora. Genial, tal é que levo repetindo máis de 20 anos. Recomendo a toda a xente que poda e que este interesada que o faga, e que, eu penso que é genial en todo. Os nenos adaptanse perfectamente, teñen os seus problemillos como teñen os nosos, pero aparte deso, genial en todo. É o segundo verán que acollemos, nós estamos felices de ter a nena na casa, como dicías, os nenos, a verdad que alegran unha casa, e nós que non temos nenos pequenos, pois, para nós é unha experiencia maravillosa e animo a máis familias que poidan que o fagan, porque, lles vai a gustar. Os nenos están felices aquí e cando se marchan tamén se marchan felices, eles tamén se teñen ganiñas de ver a súa familia, entonces, todo ben, peor sería que non se quixeran marchar. No, eles aquí teñen de todo, pero que lles falta é o máis importante, que é a súa familia. No acto, os 3 pequenos recibiron tamén un pequeno agasallo do Concello en forma de mochilas e outro tipo de material escolar.